Alumnos distanciados nas aulas teóricas, con máscaras e luvas nas prácticas e con estritas medidas de hixiene. Así está sendo a volta das autoescolas. Tras case 3 meses pechados, estes centros retoman as clases, pero fan tendo moi presente que aínda estamos na fase 2. Estamos facendo pois todo o mellor que podemos, pois higienizando todo, facemos grupos teóricos para que a xente non se agrupe. E a verdad que a xente o está levando bastante ben, entende que hai que facer grupos, que non se pode vir cando se queira. E, bueno, vamos intentando pois levar todo como manda a lei. As autoescolas tiveron que reorganizar todas as clases porque co verán á volta da esquina son moitos os que se animan a sacarse o carné de conducir nestes momentos. Tivemos que reducir o aforo ao 30%, polo tanto, separamos o que son os ordenadores e as distancias exixidas, límpianse antes e despois de cada alumno. Os alumnos teñen que vir tamén con mascarilla, botar o xel hidroalcohólico antes de entrar, e en canto marchan, pois exactamente o mismo, límpase todo e para que entre o seguinte turno. Unha vez que chega o profesor a primeira hora da mañán, límpiase o coche, porque viña o profesor conducindo, e pasa ao alumno. En canto termina o alumno, limpa e volve o seguinte. Límpase asientos, volante, cuadros, é dicir, todo. A moitos dos alumnos o Covid pillounos a punto de examinarse e agora tocalles poñerse as pilas para reforzar o temario antes das probas. A xente neste tempo dicía que iba a traballar moito e moito non traballou, pero non perderon tanto como pensábamos. E despois no coche sempre se di que é como andar en bicicleta, que os 5 primeiros 10 minutos pois costan, pero despois non teñen problema ningún. As probas de conducir volverán na fase 3 e dende a Xefatura Provincial de Tráfico de Pontevedra se anunciaron que haberá máis cantidade de exames. O obxectivo é recuperar o tempo perdido e poder acelerar de cara á nova normalidade.